años hay cosas nunca vistas. La gente vive fuera de la ley de la gravedad. Conocen la ley del embudo y los principios do cazo y a palanca. Bueno, será por trases aquí. Sí, pero bueno, o importante aquí non van a ser os seus traxes nin os personaxes. O importante é unha viaxe, a viaxe que vamos facer ao País dos Anales. Acompañado. 5.000 toneladas. Leite derramado. 5.000 toneladas. Segorxa silenciada. Paguen todos a verbena, de onde nunca pasa nada. E paguen tamén a orquestra, que ameniza o panorama. Pobres ananos, nunca viron un informativo sen censura. No. O un documental sobre un anano que medrase por méritos propios. Nunca tal se viu. Que unha das tradicións máis arraigadas no noso pobo, a do concurso oposición, vai seguir marcando, sí, vai seguir marcando a identidade do noso pobo. Para chegar a conselleiro, con que idioma imos participar? Conselleiro, o francés, que se leva moito nas consellerías. Ai, sentido de humor, telo todo, veña, adiante pois, co francés. Lingua proletarien of my pueblo. Eu falo a porque sí, because I like, porque I strongly want y quiero. Atendeu a doutora Puga, que lle pasa? Creo que teño un infarto porque me doeu o brazo dereito e tamén no peito. A ver, é vostede médico? Non, pero... Pois entón deixe traballar a quen sabe. A ver que lle doe. O brazo dereito. E doeu o peito tamén? Sí. Pois parece un infarto. Co que máis disfrutan os ananos? Eco de xuntarse máis de 100 en prados e chairas para comer e beber. A quen me traedes? O electricista da catedral. O maquinista do Albia. O capitán do Prestige. Que querido apóstol Santiago, nós temos pasado moi bons momentos na catedral. Usted dá a luz divina e eu a luz eléctrica a medias. Tifi tifi, señor. Canta claro. Eu non roubar na catedral de Santiago. Eu só collía o que me tocaba a mí. Deixará de nacer cidadáns e máis cidadáns e mellor responder chamada antinatural. Hai que tender a non ser... Silencio, señores diputados. A solidez do esquelete dun adulto corrupto como este que temos hoxe aquí é inversamente proporcional á súa lasitude moral, señoras deputadas e señores deputados. E que entren agora, por favor, os operarios de corrupción sobreiras.